Dura derrota do Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro, logo de dar a cara na casa do Vitoria Fútbol Club. As locais decantaron o encontro cara ao seu favor nos últimos compases do choque. O Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro visitou esta fin de semana un dos campos máis complicados da Terceira Federación, onde se viu as caras co Vitoria Fútbol Club, equipo da parte alta da clasificación. A pesar de ter en fronte un conxunto de moita calidade e pegada, as pupilas de Miguel Ángel Ramos foron un muro para as santiaguesas que non puderon rachar ata os últimos compases. As boirenses sabían o que ían cando saltaron o verde de Santa Isabel e seguiron o plan de xogo durante os 90 minutos. A súa defensa foi férrea, deixando sen ideas e espazos as dianteiras locais, que pouco dano fixeron na área boirense. As do Barbanza xeraron máis perigo no outro lado do campo, rozando o gol en varias ocasións, aínda que a máis clara tivo Antía, que disparou a porta baleira, pero o esférico non entrou. O 0-0 mandaba no marcador o descanso e na segunda metade o Victoria reaxustouse para ter máis presenza en ataque e superar a defensa visitante. Mandaron un balón ao pau e pouco mudaron as cousas sobre o verde. O Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro seguía amosando unha gran solidez atrás e a igualdade mantínase na recta final do duelo. Pasaban 2 minutos do tempo regulamentario cando as visitantes non acertaron a despexar un córner e o Victoria aproveitou para adiantarse. 1-0 final, derrota dura para un Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro que fixo un gran partido durante 90 minutos e que se foi de Santiago cun mal sabor de boca pola derrota tardía, aínda que Ramos destacou o bo facer das súas xogadoras. Agora as boirenses son novenas e teñen 4 puntos de marxe co descenso. Esta fin de semana reciben en Vista Alegre ao Lóstrego, rival directo pola permanencia e ante o que buscarán sacar algo positivo para seguir manténdose distanciadas da zona perigosa. Boiro e Lóstrego veránse as caras o domingo ás 4:15 da tarde en Vista Alegre.